O Goberno meco conta con rematar a legislatura co pexón aprobado. Ese é o reto que se marca o Concello na carreira de longo percorrido que foi transformar o polémico documento do ano 2014 elaborado polo anterior executivo no novo plan que contempla o actual Goberno. Na nova norma foron estimadas de forma favorable o 90% das máis de 4.000 alegacións presentadas polos veciños hai agora 4 anos. Este documento pasa a ser un documento reducido respecto ao anterior de 2014 e que atende principalmente ás alegacións dos veciños. Os veciños, eu me acordo perfectamente como nos estaban reclamando un documento de mínimos. E ese foi o noso compromiso na campaña electoral. O novo plan de urbanismo reduce nun 60% a expectativa de construción de novas vivendas. Agora, para os vindeiros 15 anos, o texto contempla a edificación de algo máis de 1.800 vivendas, fronte ás case 6.000 que se estimaban no plan do ano 2014. O novo pexón terá repercusión no 18% do territorio meco, entre solos urbanos, industriais e rurais. O 82% restante será catalogado como solo rústico. Creo que vai a ser un dos concellos con maior solo rústico, é dicir, con un solo de maior protección medioambiental que, ademais, é moi importante suliñar porque para nós é un dos criterios importantes. O medio ambiente como un sistema de presente e de futuro do Concello do Grove. A partir do vindeiro mércores, o plan de urbanismo estará disponible na páxina web municipal. Tamén se poderá consultar de forma física en todos os centros sociais que así o soliciten. Ademais, o rexedor conta con celebrar unha nova xeira de reunións abertas á cidadanía, seguindo a estela das 30 charlas que se celebraron por todo o Concello nos últimos 2 anos para escoitar as demandas veciñais. Vamos a expoñer os planos impresos a escala grande e vamos a aproveitar e a facer unha nova rolda de charlas e de reunións para explicar eses planos e, sobre todo, para explicar un documento moi importante que é as ordenanzas. Unha vez culminada esa rolda de encontros, tomarase a decisión de leválo a pleno para a súa aprobación definitiva. Ata que iso ocorra, o urbanismo no Grove continuará rexéndose polas normas subsidiarias do ano 96.